Pois que estamos en manos do apóstolo Santiago. Creo que sea a Brigada de Extinción de Incendios da Xunta de Galiza, non? Que non chova, que o apóstolo nos vaya e, polo demais, porque se dependemos do Servizo Público de Extinción de Incendios, imos aviados, non? Cando decimos que a austeridade é unha excusa para reducir e para privatizar servizos públicos, falamos de educación, falamos de sanidade, falamos de servizos sociais, pero falamos tamén de extinción de incendios e de seguranza pública. Falamos tamén disto, non? Entón, non houbo prevención durante o inverno e nin siquiera hai equipos de extinción, o plano de extinción de incendios, pois como debe ser, xa non a partir do mes de marzo, senón nin siquiera, como te acabas de decir, no mes de xullo. Por tanto, a ver, se o apóstolo Santiago, que agora se encomenda ao Partido Popular, pois fai que non chova e fai que o que está pasando, que pasou en Boiro, que pasou en moitos outros concellos, pois non se entenda, non se estenda ao conxunto do país. Desde logo, se confiamos na política da Xunta de Galiza, nada. E hai un dato tamén preocupante. Se atendemos, vense dando máis ou menos esta regra, os grandes ciclos de incendios prodúcense cada 5 anos. Máis ou menos cada 5 anos. Se cadra é porque cando crece máis, non? O mato, o sotobosque, a vegetación, etc. Bueno, van 5 anos desde o ano 2006. A diferencia do ano 2006 e a diferencia do goberno anterior, o que non hai é ninguna empresa pública como se haga facendo labores de prevención, ningún plan de extinción de incendios digno dese nome. Pero bueno, esta é a política tamén do señor Feijó. Sei que agora hai tramas de incendiarios, non? E hai unha delincuencia incendiaria enorme que non había antes. Pero bueno,